A Copa do Sar feminina quedase sen representantes do Barbanza. O Escola de Fútbol Municipal Concello de Boiro e o Noia despedironse da competición nas semifinais ao caer co Calo e co Touro nas eliminatorias. O Día do Traballador tivo espazo para o fútbol, aínda que a xornada non se desenvolveu como agardaban os conxuntos da comarca que buscaban clasificarse para a final da Copa do Sar feminina. O Escola de Fútbol Municipal Concello de Boiro e o Noia non puideron superar os seus rivais e quedaron ás portas de disputarse este título. As boirenses visitaron o Municipal de Rebordelo, onde se mediron a un combativo Calo. Na competición ligueira, as do Barbanza tiñan ya medida acollida ao conxunto local, pero nesta ocasión mudáronse as tornas. As pupilas de Miguel Ángel Ramos tomaron a dianteira a media hora de xogo tras o tanto en Nerea Lago, pero xusto antes de enfilar vestiarios, o Calo puxo as táboas. As locais saíron máis entoadas na segunda metade e en pouco máis de 15 minutos deron a volta ao marcador, que no 69 lucía o 4-1. O Boiro reaccionou co 4-2 no 75, obra tamén de Nerea Lago, pero lonxe de seguir acurtando distancias chegou un novo tanto do Calo no 88, que deixou o encontro pechado. 5-2 final, derrotado a Escola de Fútbol Municipal Concello de Boiro, que se queda ás portas de pelexar na final da Copa do Sar por revalidar o título. Mesma situación na que se atopa o Noia. As brancas medíronse tamén a un rival da segunda división femenina, o Touro, e a historia non foi similar á competición ligueira, onde os dous equipos firmaron as táboas. Nesta semifinal da Copa do Sar, que se disputou no anexo do Julio Mato Matito, dominaron as visitantes e conforme avanzaba o choque ían achegándose con máis perigo á área local, ata que no 34 abriron a lata para poñerse por diante. As noiesas buscaron sen éxito igualar o resultado, polo que se chegou ao descanso co 0-1 para o Touro. Sara García moveu o banco para intentar empatar o duelo, pero as visitantes ampliaron a súa vantaxe no 78, 0-2 que mandaría no electrónico co asubío final. O Noia despídese da Copa do Sar en semifinais logo de firmar unha boa competición. O Calo e o Touro mediránse o vindeiro 17 de maio para levantar o título e tomar a remuda do Escola de Fútbol Municipal Concello de Boiro.